Imos darlle o apoio a esta iniciativa. Nos parece fundamental defender un sector que está sendo moi castigado pola crisis, polo que realmente non, para o que realmente non hai un apoio institucional. Podemos definir a artesanía como unha actividade económica que suponga creación, producción, restauración ou reparación de bens de valor artístico ou popular, sempre que este se obteña mediante procesos nos que a intervención personal constitúe un factor predominante. Detrás de cada peza artesanal hai moitas horas de traballo, creación e paixón que non existen nas fabricacións de outro tipo ou industriais. A formación da artesanía en Galiza se desenrola ben aprendendo oficio por tradición familiar ou baixo a dirección de algún mestre artesanal. O sector experimentou unha forte recuperación a finais dos anos 80 motivado fundamentalmente pola revalorización da cultura popular e polo incremento da demanda de alimentos e produtos realizados de maneira artesanal. O sector artesanal en Galiza ten unha gran importancia tanto desde o punto de vista económico como cultural, inda que a Consellería de Industria non dispón de datos actualizados. Segundo a producción de que se trate, podemos distinguir unha clase de zonificación. Na Coruña, en caixes, pratería e cartón pedra. En Lugo, ebanistería, restauración e talla de madeira. En Ourense, pastelería, forxa e ferrería. En Pontevedra, tornería, confitería e cantería. Pero ten moitas outras artes a artesanía tradicional galega. Olería, instrumentos musicais, zocos, cesti tradicional, ouribaría tradicional, cestería, labores de palla, moitas máis actividades artesanais. A maioría das actividades artesanais en Galiza caracterizanse polo reducido tamaño das unidades de producción que traballan normalmente en réximen de autoemprego. O 90% dos talleres teñen entre un e dous empregados, todos a xornada completa. Eso sí, aquí a precariedade non se dá por as xornadas a tempo parcial. As actividades artesanais con maior volumen de facturación son mobles de madeira, cerámica, pel, coiro e xoyería. O sector da artesanía en Galiza caracterízase por reducida dimensión das unidades productivas, unha comercialización deficiente e un baixo nivel de cooperación. En opinión dos propios artesáns, a dificultade principal para iniciarse en actividade radica en sobrevivir o tempo necesario para darse a coñecer e conseguir unha cartera de clientes. Outra dificultade é a comercialización dos produtos que se realiza en pequenos talleres e con pouca capacidade de chegar ao mercado. O sector da artesanía galega non acadou o seu valor máximo. As empresas do sector artesán dispoñen de importantes valores como son o seu compromiso coa cultura e a sociedade, a inclinación á innovación, a confianza nas propias capacidades, a súa contribución á cohesión social e ao desenrolo local pola ubicación rural de moitas das empresas artesáns. Pero tamén ten dificultades, como o escaso número de canles de comercialización ou problemas relacionados coa distribución. A participación das mulleres no sector acada o 27%, pero se reduce notablemente no emprego por conta propia, ata o 20,2%, e aumentan as categorías de empregados con peores condicións de traballo. Empregados por conta allea con contrato eventual, o 35,1% son mulleres, e aquelas mulleres do mundo artesanal que traballan como axuda familiar, cando o taller é familiar, se elevan o 76%. En canto a innovación, o principal obstáculo que atopa a artesanía galega é a falta de financiamento, o baixo retorno da inversión a longo plazo e o temor ao fracaso. A artesanía de Galicia é fundamentalmente unha actividade comercial capaz de xerar beneficios económicos, de crear emprego de calidade cualificado e de conservar a tradición e a cultura galega. A denominación feria artesanal non pode, polo tanto, usarse en vano. Xa se dixo aquí, ou dixo a voceira do BNG, como podemos topar produtos que se venden como artesanía galega e que están producidos en serie. Un en claro detrimento non só da artesanía, sino tamén de cuidar a nosa cultura popular tradicional.
Por outra banda, a falla de información estatística sobre o tecido artesanal galego é unha das principais carencias que impide o seguimiento da súa evolución e obstaculiza o investimento e investigación. Non parece posible iniciar calquer tipo de actuación en relación con o sector cando se descoñece todo sobre o mesmo, porque pode ser que as respostas que se den non sean as adecuadas para as necesidades. Nese sentido, presentamos unha emenda donde lle solicitamos o a Xunta de Galiza que presente un informe sobre a situación actual da artesanía en Galiza, número de empresas, de autónomos, acceso a financiamento, creación de emprego, calidade de emprego, distribución territorial, comercialización, acceso a STICs, plans de formación, en definitiva, todos os aspectos que conforman e definen a situación económica, laboral e social de Galiza para poder empezar a tratar os problemas do sector de forma efectiva. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señora Martínez.